O mesmo lugar que agora admiramos foi ocupado por distintas civilizacións, as que deixaron a súa pegada na paisaxe. O Imperio Romano sentou as bases da Ribeira Sacra, estendendo o cultivo da vide e o cristianismo. Os romanos comerciaron co viño, explotaron minas de ouro e desviaron o Sil para aproveitar os leitos empedrados e construíron ao seu paso as estradas do imperio. Outro dos seus legados son as oliveiras que crecen nas zonas máis baixas da Ribeira Sacra, grazas a un clima extraordinario. O aceite, auténtico ouro líquido, é elaborado aínda hoxe en muiños artesanais. O cristianismo explica boa parte do que é hoxe a Ribeira Sacra. A súa historia pódese ler nas pedras, convertidas en sartegos, relevos e igrexas. Pedras que falan sobre un pasado de eremitas, os que buscan a Deus neste territorio afastado e exuberante onde se atopan as orixes do monaquismo galego. Os mosteiros da Ribeira Sacra deixaron un importante legado monumental con igrexas e claustros de impoñente factura. Outros templos son máis modestos e recatados, xa que logo nestas ladeiras atópase a maior concentración de arte románica do mundo. Na Ribeira Sacra, o percorrido por igrexas e mosteiros é interminable e conleva sorpresas, como que algún dos conventos siga ocupado por monxas de clausura. Outros xabaleiros observan o paso do tempo cargados de simbolismo. Dous destes mosteiros recuperaron o seu esplendor convertidos en hotéis da Rede Nacional de Paradores, auténticos símbolos da actual Ribeira Sacra, sofisticada e consecuente co seu pasado. Como en toda Europa occidental, aquí o poder da relixión conviviu co dos nobres establecidos primeiro en fortalezas e despois en pazos. Durante as revoltas irmandiñas do século XV, os castelos da Ribeira Sacra tamén sentiron a furia dos campesiños erguidos en armas contra o poder dos señores. Tras o fracaso das revoltas, os castelos foron reconstruídos cas mesmas mans que antes as derribaran. Torres, símbolos de poder e goberno, que albergan hoxe museos, bibliotecas e oficinas de turismo. Dende elas, a visión é clara e consta saber que é máis impresionante na Ribeira Sacra, se os monumentos ou as paisaxes que a rodean. Augas bravas, penedos impoñentes, serras, profundos vales, chairas adormecidas baixo a néboa. A Ribeira Sacra é un entorno de contrastes no que o paso do tempo é o espectáculo máis fascinante de todos. A súa espiña dorsal son os ríos Sil e Miño, que discorren encaixados entre ladeiras ata que as súas augas se xuntan nos Peares, un espacio singular onde cruzan todos os camiños. O Sil e o Miño están dominados por encoros construídos hai anos asolagando terras de labor e aldeas, sobre as que agora navegan os catamaráns. Preto das beiras, as casas parecen feitas sobre o leito do río.
tan lonxe do ceo e tan preto das nubes. As perspectivas máis inesquecibles da Ribeira Sacra están nos miradores que se destacan en cada curva desta xeografía caprichosa. É este un territorio para percorrer camiñando, seguindo as rutas do Camiño de Santiago ou en coche polas sinuosas estradas. Tamén no tren que atravesa o Cañón do Sil e o do río Cave. Está garantido que calquera perspectiva é unha mirada nova. Dende os cumios máis altos ata a beira do río, a contemplación é un dos exercicios máis satisfactorios da Ribeira Sacra, pero non o único. Viticultura heroica, así é o cultivo da vida nesta terra. Os socalcos de pedra pérdense no horizonte e cada vendima é un reto que atopa recompensa neste viño de excelente calidade, o da denominación de orixe Ribeira Sacra. As adegas son un dos estandartes do lugar e moitas pódense visitar comprobando como conservan a herdanza e o esforzo dos antergos, aqueles que conquistaron esta natureza desafiante por xenerosa en froitos e sensacións. A Ribeira Sacra é unha forma de vida e así pode descubrilo o visitante. Na hostelería, a calidade está por riba de calquera criterio e podes escoller entre pequenas casas de turismo rural agochadas nas aldeas, pazos de contundente factura, balnearios perfectamente equipados, hotéis e os paradores que mesturan espiritualidade e confort. Nos restaurantes, a escolla entre vanguarda e tradición ofrece un universo de sabores regados con viños heroicos e rematados con doces que levan o selo desta terra viva. A mesa é moi importante na Ribeira Sacra, case tanto como as dúcias de feiras, festas e romarías que se celebran durante todo o ano. Un día calquera na Ribeira Sacra pódese comenzar facendo a ruta dos Pazos de Taboada ou visitando as igrexas que contan a súa propia historia, como a de Monte de Ramo. Despois é unha boa opción fotografar aldeas que semellan detidas no tempo ou paraxes como a dos Muiños de Sober. Outra opción é montar no viñobús, que percorre os viñedos da Ribeira Sacra deténdose nalgunhas adegas. O interesante atópase tamén entre 4 paredes, as dos museos, como o Centro de Interpretación da Viticultura da Teixeira, o do Monaquismo de San Pedro de Rocas, o Ecomuseo de Arxeriz, os cadros do Greco, as reliquias de arte sacro, e cando caia o sol podes esperar ata que anoiteza preto dunha portada románica, onde os relevos e os arcos que os sosteñen son acariñados por a luz do solpor. A mesma luz cálida que deixa paso a un vagalume na oscuridade, unha guía de luz para lembrar que entre o silencio durme un territorio cheo de espiritualidade, un lugar máxico, pura inspiración.